O meu nome é Silvia Sánchez. Incorporeime o ano pasado á granxa de carne que estaba levando o meu marido. Fixémolo mediante unha titularidade compartida, asesoradas tanto na elección desta figura como nos trámites todos levados polas nosas compañeiras do Sindicato Labrego Galego. Eu son Lolo, temos un proxecto de horta en ecolóxico que se chama Revoluidoiro Granxa Eco e incorporámonos no 2020 gracias á axuda do sindicato. Son Conchi do Campo, temos un proxecto de agroecoloxía de horta e froiteiras en Vedra. Fíxenos un momento de incorporación e levo xa, cando a fixen, 10 anos co sindicato. Neste caso a incorporación foi intensa. Empezábamos dende cero o noso proxecto, a búsqueda de fincas e a dificultade que ten a búsqueda de terras. E en todo ese proceso foi o acompañamento do sindicato. Eu chamo-me Jorge Cerdeira Louro, son de Vedra e fai un par de anos empecé con un pequeno proxecto de horta retomando un pouquiño a tradición que xa era familiar, non? Vinculada aquí á horta de proximidade de Santiago de Compostela. Xa cando estaba iniciando había uns rumores de que se iba a abrir as axudas para a incorporación de persoas maiores de 40 anos. E nada, fui inmediatamente ao sindicato, atenderonme moi ben, axudaronme en toda a tramitación da axuda, que é, bueno, para unha persoa que non está acostumada, pois é moi engorroso e non se pode acometer sin a axuda de persoas que sepan. A xente e a experiencia do sindicato é fundamental. E a verdade é que é un proceso no que hai bastantes trámites e hai que saber todo o que hai que facer, entonces é de gran axuda que ter alguén que te axude e que te diga que hai que facer e que non. E si, despois a incorporación dache uns recursos económicos que podes utilizar para poñer a andar ou para facer un pouco máis grande o teu proxecto e que sea máis rendible. Para min tamén como muller é algo moi importante, porque realmente te sintes acompañada. O compañerismo que tes, se tes algunha dificultade, poder falar con elas. É unha axuda moi importante e motivadora. Creo que é de gran axuda e creo que é unha boa cousa. Poder aprender, compartir e estar xuntas.